Con Galsa desenvolverá un ano máis a súa tradicional andaina solidaria. Trátase da súa séptima edición que estrea un formato híbrido. Xa están abertas as inscripcións para participar nunha das accións benéficas máis consolidadas na comarca, a Andaina Solidaria de Congalsa. Trátase dunha iniciativa que este ano cumpre a súa séptima edición e que ademais conta cunha novidade, xa que estrea formato híbrido poderá realizarse de forma presencial o 11 de setembro ou de forma virtual, como se fixo durante a pandemia, nesta ocasión entre o 1 e 11 de setembro. Os interesados en participar na Andaina Solidaria teñen de prazo para anotarse a todo 31 de agosto. Para poder facelo, hai que acceder á web de Congalsa, congalsa.com, e entrar no enlace deporticket.com. A Andaina Virtual non tra límite de participación, mentres que a presencial contará con 250 prazas. Os que obtén pola opción virtual deberán abonar unha cota de 4 euros e os que o fagan o día 11 de setembro será de 3 euros e ademais de depositar un kilo ou un litro de alimentos non perecedoiros o propio día. Ademais, está habilitado o dorsal cero para os que queran colaborar sen facer andaina. Todo recadado irá destinado ás familias máis necesitadas do Barbanza.